Confúndese co que podería ter sido un soño. Imagina que súa tapa Confúndese co que podería ter sido un soño. Imagina que só atopas a tua identidade coa emoción que te provoca unha imaxe, un vídeo. Neste caso sería un vídeo, porque unha imaxe é o que é. A imaxe é un momento. Hai momentos nos que podemos identificar a desgraza. Son imaxes de moito valor. A maioría das imaxes se poden recoller un momento. Entón isto non o podo confundir con a imaxe. Ao ser un episodio en movimento, en continuo movimento, unha cousa parecida a unha vida, pero neste caso non é só unha vida, é todo o que a vida acompaña, cousas, seres. Só era un momento vivo dunha imaxe en movimento, algo así como un vídeo. Mas eu atopábame presente, estaba eu ali porque tiña a sensación de sentir algo. Algo había que me facía sentir, entón era só unha cousa. Pero son ese tipo de cousas nos que sintes algo. E sentir algo fai que te deas de conta do teu momento. Eu son isto, eu estou vivindo. Non son só unha imaxe, eu estaba sentindo. Canto máis o repito, máis me pregunto. Eu atopei con a imaxe en movimento, como unha vida que máis ben sería un vídeo. Por iso confundo con soño, porque sentíme revolado por unha emoción que me fixo despertar, xa sexa esperto ou dormido, a imaxe dun can que corría. Mais eu vía como se desprazaba, eu sentía ese vídeo, esa vida. Estaba correndo diante miña, era un can que non estaba ben, non parecía cuidado, o seu pelo estaba arrimado a outros pelos e facían guechos, graxos, que se separaban uns dos outros. Podíanse ver algunhas zonas máis calvas, mentres corría eu seguía coa imaxe dunha mirada que me facía pensar que eu estaba ali sentindo algo. Sentín algo de preocupación. O meu despertar foi unha preocupación que xa non me abandonaría e o can volvía. Estaba nunha especie de travesía entre dúas rúas asfaltadas de algunha vila que se abandona ao crecemento a base de apilar formigón e ladrillos espidos para que todos vexan as vergoñas dunha xeración que está condenada a vivir nunha parte da historia. Da última historia, nese asfaltado había unha beira rúa coas que se conectaban as entradas dos edificios. A meirande parte deses edificios nesas vilas quedan espidos porque se rachan as relacións de amor entre os individuos dunha familia ou dunha poboación máis xeral. Son edificios de 2 ou 3 plantas cun baixo que non se dividen as prazas de aparcamento dos coches, porque non hai coches que guardar e porque non hai ninguén que alugue esas prazas. Poucas cousas quedan para eses edificios. É o lugar da nada, un espazo de creación feito polo gusto de algún ánimo, de algunha persoa condicionada pola súa desgraza. Agora non ten máis que ocupación que a da simple chaira nada. Había de ser un soño. O can volvía, eu o seguía coa mirada, parece que tamén me movía. Sería eu quen atopou o can ou sería o can quen me atopou a min? Estaría soñando. Era a viva imaxe dun vídeo. Era unha emoción simple. Estaba preocupado vendo o can indo e volvendo. Non sei que foi primeiro, se eu mirar para arriba ou que o can quedara quieto. Creo que escoitei un berro de algún deses edificios. Seguramente o can quedaría quieto e eu miraría para arriba. E como era todo o que estaba pasando, eu podía sentilo, sentía todo. O asfalto, a asfixia, a vergoña, estar espido, formigón e ladrillos, medrar.
volver, nada, un berro, un can que quedaba quieto e comezaba a rañar o pescozo dunha maneira moi triste, porque ainda se lle vían máis estragos. Estaba danado polas súas propias rañaduras, ouveaba e saltaba o pelo, proía o peito e facíase feridas coas uñas inesgotáveis. Eu case podía ver o día nas súas feridas, pero volveu un ruído. Mirei para arriba e había unha señora nunha terraza. Estaba rodeada de algún tipo de plástico complexo, eran como cueiros xigantes en forma de saba que lle cubrían a terraza. Ela só podía mover o queixo e arrastraba desa maneira os plásticos que rodeaban. Arrastrábase co queixo, facendo unha forza envexable para a imaxe de mágoa que daba. Non sei a quen chamaba esa forma de moverse e de berrar, pero sentinme atraído. E o can e máis eu subimos polo portal que tiñábamos diante nese edificio da historia da nada, polo que pasou unha pila de xente, da que ninguén se acorda. Xente, animais, cousas, todo entrou por esa porta e nunca saiu nada. Con cada paso que me levaba ao interior dese lugar sentía como me acompañaba unha luz de solpor que entraba por unhas persianas beige e desgastadas e se mistura co pó e o cheiro de días eternos nos que non se abren as fiestras para que ventile e se renove o ar dese lugar. O ar que respiro leva preso deste lugar tanto tempo. Ningunha das desgrazas que ocorreron neste lugar se puideron esvaecer no tempo porque quedaron aquí pechadas como parte da xenética que forman estas sombras, estes claros, cortinas sen rechar e sen lavar, cubrían as fiestras coas persianas medio baixadas polo menos os últimos anos. Unha mesa do interior servía de obstáculo a algún gato que pasaba diante miña sen quedar e que puidera definilo anatómicamente. Escapaba ben rápido e eu agradecíallo. Non quería recordar nada do que eu era, pero en ningún momento deixei de sentir ese algo que ao principio me fixera decatarme das cousas. Esa forza que me ocupaba o corpo como unha sombra. Atrae todos os meus músculos ao interior do meu lado esquerdo e sinto como cae sen ningunha barreira, en continuo movimento, un momento, a imaxe dun vídeo, unha escuridade que non se distingue de nada pero que está caendo de cotío. Entrei nese lugar acompañado dun can que xa desaparecera. Igual mutaba e cambiaba e dentro da casa era unha gata que fuxía diante miña sen que puidera definila ou acordarme dela. Agradezo non poder diferenciala, así non poderei esquecela, acompañado tamén da caída dunha sombra no fondo eterno do meu corpo. Así apartaba as cousas coas mans, intentaba saber onde me atopaba. Sí, mi madre.